Buenas tardes a todos y a todas. Teño que confesar que facer enmendas a estes orzamentos da Xunta de Galiza é algo bastante complicado, porque enmendar aquilo que é difícilmente enmendable, porque non se sostén desde ningún punto de vista, pois é bastante complicado, non? Dende o noso grupo presentamos unha serie de enmendas que tratan simplemente de marcar unhas pequenas liñas de cambio no que son as políticas da Xunta de Galiza para tratar de ver como podemos ir chegando a unha situación ideal desde o punto de vista técnico no que se refire ao que a xestión do medio ambiente, do noso territorio e se cabe das nosas infraestructuras. Digo que estos orzamentos son indefendibles tal como se presentan porque desde o punto de vista técnico o que temos que facer en primeiro lugar é analizar cuáles son os problemas que ten nestes campos o noso país, en que situación internacional nos atopamos, fronte a que problemas vamos a ter que loitar no futuro e, polo tanto, sin facer esta análise previa, pois é moi difícil poder facer uns orzamentos acaídos ás necesidades do pobo galego. Explícome. En primeiro lugar, sabendo a cantidade de problemas ambientais que existen no planeta Terra, como pode ser o cambio climático, a diminución da diversidade biolóxica, incluso a desaparición de especies, o que debe ser a conservación dos nosos recursos produtivos, empezando polo que é a xestión do solo. Probablemente vostedes non o coñezan, pero o solo é a base da vida, sen o solo non existe nada. E a xestión do solo, non desde o punto de vista empresarial, desde o punto de vista de creación de parques industriales, que claro que son necesarios, senón como sustento da biosfera, pois está absolutamente ausente nos orzamentos da Xunta de Galicia. Determinadas actividades, sexan agrarias, máis sobre todo mineiras, incluso actividades industriais moi contaminantes, requiren que a Xunta de Galiza prevea os posibles impactos sobre este recurso fundamental para a existencia da propia vida, que traten de corrixir, de recuperar aqueles solos que están degradados por unha ou outra forma, e sin isto que é a base do medio ambiente, non se poden facer uns orzamentos da Xunta de Galiza sin ter en conta cuáles son as verdadeiras necesidades desde o punto de vista biolóxico, desde o punto de vista do que sustentar a vida no noso planeta, pois non se pode facer nada que sirva para manter un medio ambiente adecuado tanto no noso país Galiza como no resto do planeta Terra. Existen outro tipo de condicionantes a nivel internacional, como son a dependencia enerxética que ten o noso país, sobre todo en base a enerxías altamente contaminantes, como son o carbón ou como pode ser o petróleo, que este último non temos nin gota no noso país, e polo tanto debemos facer políticas de infraestructuras que nos leven a que as situacións que poden derivar da crise actual do petróleo se vexan reducidas no futuro e o noso país siga permitindo aos seus cidadáns ter unha mobilidade adecuada no país. Respecto á xestión dos nosos espazos naturais, pois chama a atención que en 30 anos de autonomía, pois moitos dos máis significativos, como poden ser o macizo dendral ourensán, partes importantes da Baixa Limia, os Ancares ou Ourel, carezan neste momento do que o necesario plan de ordenación de recursos naturais. Ainda que probablemente vostedes non coñezan o que é un plan de ordenación de recursos naturais e, polo tanto, non estén capacitados para desenvolver unha política medioambiental adecuada que xestione aquelas partes máis valiosas do noso territorio de xeito adecuado. Respecto ao que son as infraestructuras por estrada, vostedes están facendo unha política que non ten ningunha visión de futuro, donde o único que priman son as ocurrencias que teñen,
desde ningún punto de vista técnico son defendibles determinadas infraestructuras que propoñen, e poño por exemplo o desdoblamento da vía rápida do Morrazo, que o único po que sirve é para solucionar o problema no verán os jodechinchos que tanto nos veñen a fastidiar no Morrazo no verán. Respecto a súa política de vivenda, pois, aparte de reducirse habitualmente, de estar ausente naqueles lugares necesarios, aquí teño que denunciar que en moitas ocasións se aproveita o que é a vivenda de promoción pública para desenvolver políticas que non teñen nada que ver co que son as necesidades da poboación. E póñolles un exemplo. A urbanización que desde hai moitos anos se desenvolveu no Concello de Arnoia, donde gobernaba o actual delegado territorial Silencio, da Xunta de Galiza na provincia de Ourense, Silencio, pois fixo determinadas momento, inversións en vivenda que non serviron para cubrir as necesidades da poboación, senón que o que se fixo foi permitir a especulación con estas vivendas, que personas que xa tiñan vivenda suficientemente aproveitasen para invertir como segunda residencia, e esas son cousas que a Xunta de Galiza ten que corrixir, porque eso non é o fin dunha vivenda de promoción pública. Existen moitas outras cousas que poderíamos dicir, pero eu queríame centrar no que o sistema de transporte público en Galicia, que todos estaremos de acordo que neste momento é moi deficiente. Calquera país que teña sufrido a crise do petróleo, pois naquel momento deronse conta de que o que eran as infraestructuras de transporte privado, favorecer en exceso o que son as autoestradas e non pensar nada no que é o ferrocarril, pois deronse conta de que os levaba o fracaso e o que nos está pasando a nos actualmente. Se vostedes recorren calquera país europeo que sufriu aquelas condicións, daríanse conta de que no momento actual teñen desenvolvido unhas políticas de transporte público baseadas no ferrocarril dunha forma moi importante e donde é posible, se así o desexa a cidadanía, poder vivir sin a dependencia do transporte privado. O mellor a vostedes lles dá igual, porque teñen capacidade económica de permitirse poderse transportar en transporte privado. Sin embargo, cada vez, e por desgracia, hai máis poboación no noso país que ve limitada dun xeito moi importante a súa mobilidade por non ter acceso a uns servicios de transporte público de calidade e que os atendan a topen onde se atopen no noso país, se xa nunha grande cidade, se xa en calquera aldea do noso medio rural. Eu, por determinadas viaxes que fixen e por vivir nun país estranxeiro que sufriu as crises do petróleo dos anos 70, pois puiden comprobar que calquera recuncho, calquera aldea de algún destes países, sin ter automóvil, podías acceder a calquera recuncho en calquera momento do día e cun servicio adecuado que nos, desgraciadamente, non temos. Non só que lle pedimos a Xunta de Galiza e que estes problemas a medio e a longo prazo que os comece a tomar en serio, porque o que non nos podemos permitir como país é dentro de 5 ou 10 anos encontrarnos con un caos debido ao incremento progresivo dos precios do petróleo que faga que ao final nin tan sequera os diputados nos poidamos transportar en transporte privado. Polo tanto, pídolle a altura de miras ao Partido Popular e que estudie con detenimento as nosas enmendas en cuanto que a creación dunha compañía de transporte público en Galicia, as nosas enmendas referente ao que é a comezar a investir en ferrocarril neste país. Probablemente os problemas do Morrazo serían moito máis fácilmente sustentables, moito máis fácil de resolver, estudiando, empezando a implantar o que é o transporte por ferrocarril, que o que o desdoblamento da vía rápida do Morrazo. E poñolles un exemplo. A autopista que temos actualmente, que vai a Baiona, Nigrán ou Valmiñor, é dicir, non solventa nada no verán cando existen eses taponamentos excesivos. Probablemente, se tivésemos un modelo de transporte con un tranvía ou un tren de cercanías que nos permitise ir desde a cidade de Vigo
o Valmiñor neste servicio público, probablemente non teríamos atascos, iríamos todos moito máis cómodos, non teríamos os problemas para aparcar nas praias, etc. Por lo tanto, consideramos que esta é a política que debe aplicar a Xunta de Galicia se realmente queren que o noso país teña futuro, se o que queren é seguir tirando adiante coa política que están facendo agora, non ver o futuro, non consultar a todos os expertos en materia de transporte, as recomendacións que nos poden facer, pois evidentemente fágano porque teñen a maioría, pero que sepan que non os acompaña a razón. Non me vou a parar a explicar de as nosas enmendas pouco a pouco, iso que presentamos só 17, que o único que tratan é de corrixir a tendencia actual destes orzamentos. Vou dar rematada aquí a miña intervención, e iso sí voulle pedir á presidenta que me permita facer unha aclaración respecto á miña expulsión do pleno anterior. Señor Fernández, ten unha cuestión, ¿verdad? Sí, pero non, vostede está aquí e ten o turno de intervención para falar das enmendas. Se vostede quere facer outra cousa en outro sitio, neste momento non. Se rematou coas enmendas, señor Fernández, se rematou as enmendas, non me gustaría ter que votalo da tribuna. Faga o favor, faga o favor. Bueno, o artículo 104 do regulamento, señor Fernández, di que se me desvío do tema, podeseme chamar a cuestión. Chamo a cuestión, señor Fernández. De acordo. E se me chama a cuestión hasta tres veces, pois podeseme quitar o uso da palabra. Señor Fernández, quere que o chame a cuestión por segunda vez? Non quixera ter que facelo. Unha explicación de menos dun minuto. Pero que non é o lugar, señor Fernández. Ten que vostede acostumarse. Se non é o lugar o Parlamento Galego, cale. Señor Fernández, chamo a orde por segunda vez e non quixera ter que chamarlo a terceira porque teño que retirarlle a palabra. Non é unha chamada a orde que unha chamada a cuestión. Ben, pois teño que chamalo. O único que quero decir, e remato, deme 10 segundos, polo menos. Señor Fernández, o único que se me fixo chamo a cuestión por terceira vez, non ten a palabra xa. Xa non ten a palabra. Xa non se está. Chamo a orde, señor Fernández, xa non ten a palabra.